Bos días, imos comezar co sorteo de adxudicación dos postos do mercado de Nadal. Como ben reflexamos nas bases, temos 13 postos, 13 bolas que vamos a introducir no bombo. O sorteo farase por riguroso orden de entrada no rexistro. A lista quedará colgada na página web para que podades comprobar a vosa ubicación. Os postos están ubicados sobre un plano que agora, cando xa pomos o sorteo, indicaremos onde irá do 1 ao 13. Primeira solicitude que entrou o día 13 do 11 ás 12:56. O posto número 5. Segunda solicitude que entrou o 13 do 11 ás 14:19. O posto número 9. Terceira solicitude que entrou o día 13 do 11 ás 16:04. O posto número 8. O cuarto posto que entrou o 14 do 11 ás 10:40. A ver se o posto número 3. O quinto posto que entrou o 14 do 11 ás 12:29. O posto número 13. O sexto posto que entrou o 14 do 11 ás 13:56. O posto número 12. O posto número 7 que entrou o 15 do 11 ás 12:23. O posto número 2. O octavo posto que entrou o 15 do 11 ás 13:06. O número 10. O noveno posto que entrou o 18 do 11 ás 12:21. O posto número 11. 11. O 11. O posto número 10 que entrou o 19 do 11 ás 10:15. O posto número 6. O posto número 11 que entrou o 20 do 11 ás 12:43. O posto número 7. O posto número 12 que entrou o 20 do 11 ás 13:44. O posto número 1. O posto número 13, con fecha de entrada o 18 do 11 ás 11:36, correspondelle o número 4.